O foro As mulleres que opinan son perigosas regresa a Pontevedra coa súa cuarta edición. Con motivo da Covid, o encontro volverá a ser telemático por segundo ano consecutivo. O evento terá lugar o 5 e o 6 de marzo, converténdose así na antesala do 8M. Queremos ser antesala dun 8M que obviamente este ano tampouco vai ser o que nos gustaría. Entón, fronte a esas manifestacións que sempre nos gusta ver enchendo os espazos públicos que non van ser posibles, pois o que faremos é a primeira fin de semana de marzo, desde aquí, desde Pontevedra, tomar a palabra nas redes. Esta edición contará con 16 mulleres convidadas, 12 relatorios e ata 7 horas de debate. Polo foro pasarán xornalistas como Esther Palomera, Pilar Álvarez ou Almudena Ariza. Ademais, o evento contará tamén con dúas pontevedresas, Belén López e Monse Fajardo, e con dúas galardoadas cos premios Pulitzer. Os dous premios Pulitzer son Mar Cabra, ela era xornalista de investigación e gañou o premio Pulitzer en 2017 pola investigación dos papéis de Panamá, pero de esa sobreexposición mediática por esa investigación mundial que fixo dimitir a líderes de todo o mundo, a un ministro español tamén, vos lembro, acabou tecnoestresada. Entón, agora dedícase a formar xornalistas e redaccións de medios para evitar ese tecnoestrés nos seus xornalistas. A outra premio Pulitzer é unha fotoxornalista, Susana Vera, que foi a primeira muller xornalista en conseguir un premio Pulitzer o ano pasado por unha cobertura desde a axencia Reuters naquela traballa das revoltas de Hong Kong. No foro haberá oco para a ciencia, o fotoxornalismo, a memoria e o humor. Temáticas que volverán a poñer de manifesto a importancia e a necesidade de realizar eventos como este. É un acto de resistencia. É un acto tamén de denuncia, porque as cousas non teñen mellorado para as mulleres coa pandemia. Todo o contrario, teñen empeorado. Os datos non é que sexan mellores que no ano 2019, cando falábamos da infrarrepresentación das mulleres, da brecha salarial que existe nos medios de comunicación, da visibilización, da dirección de mulleres nos medios, sino que teñen empeorado. Non é casualidade que, por poñer un exemplo, na Facultade de Xornalismo de Santiago, 2/3 das estudantes sexan mulleres e logo eso non teña unha correspondencia a nivel dos órganos de dirección ou de responsabilidade dentro dos xornais. O foro As mulleres que opinan son perigosas poderá seguirse nas canles do Concello da Deputación. Ademais, todos os que queiran intervir poderán facelo inscribíndose nas webs de ambas administracións. O prazo remata o 4 de marzo.